Jo visc al poble perquè he nascut ací, perquè m'agrada. És un poble que no canviaria. Que no canvia massa, però jo tampoc no canvia massa. Soc des arrels d'ací, del poble. Meus pais viviron sempre aquí, entonces foi como algo que xa me veu dado. Eu non decidín vivir aquí, pero tampouco foi como simplemente, pois, veo así. A ver, eu creo que diferencias sempre as hai. Non só a hora de, por exemplo, ter pois máis facilidades como poden ser farmacias ou centros de saúde ou supermercados máis cerca, que ao final é algo que todos necesitamos, sino que tamén como a cultura que se transmite que é diferente. Eu, por exemplo, pois sí que teño o recuerdo de traballar desde pequeñita ca miña abuela, pois limpiando mellor a casa, ou indo con meu pai a ordeñar, ou cando era a época de poñer o horto, pois poñer o horto. Entonces, son como cousas que xa che veñen dadas e que son diferentes, obviamente. Como as persoas maiores sempre o fixeron, pois como que te transmiten a ti. E pa ti é o normal tamén. Dificultat, pois ha sigut treballadora, buscar faena i en sèrio, pues no, anar tirant la vida, la tirar avant i m'així bé la faena i no, dificultats a vegades no n'ha tingut res. No he pensat en més coses, sinó que estic conforme amb el que ha passat. Eu creo que na miña persona que dificultades así, por ser muller do rural, non hai tantas como podria haver fai uns anos. Jo no enviava mai el pare pel pa i m'alçava a les 6 del matí per anar pel pa, fer el recapte de Jaume, fer el recapte de Juan, fer el recapte de... enviar-nos a escola, fer-nos el monyo i jo granar i anar a fer feina. Quan ha vingut a la nit, acabat de fer la feina, m'he anat a comprar i a guisar per la l'endemà. I així ha sigut la meva vida. A miña avoa ou a miña bisavoa, veciñas, como que tiñan máis pois eso, dificultades para poder facer cousas que non, por exemplo, os homes, porque elas o mellor se tiñan que quedar na casa mentras os homes estaban, por o mellor, tomando algo no bar. E era como, jova, pois estala prohibindo de desarrollarse a ela misma. Jo vinc ja de la cultura que les dones tenien que, ma mare ja m'ho dia, que tenien que atendre els homes i atendre els fills. I la meva vida ha sigut atendre els homes i atendre els fills. Jo no els obligat mai a res, sinó que ells han fet el que ells ha paregut normal i ajudar sense jo exigir-los res. Ells han ajudat a son pare per obrar i no protestar, s'han anat dissabte. I elles m'han ajudat a netejar dissabte perquè també anava a treballar. Però després, els germans no s'han posat mai entre ells perquè jo l'he frenat. Això què ho fa? Pues una persona que està posada, aquelles darrere de tots. Soc darrere. Però això tampoc està bé. No està bé, però que... Pero es como la de vostede. Tamén, por exemplo, cando cocemos, é como que está asignado a meu pai roxar o forno, que, pois eso, poñero para que se poida facer o pan, a miña mãe e a miña tía encárgaselles como facer as empanadas. Que eu sei, o sea, como que non está feito a malas, pero é como que xa está asignado, sabes? Entón é como que xa, bueno, pois está así e punto. É que eu desde que son enana fago empanadas. É que desde que son enana, e iso, pois sí que é verdad. É outra diferencia, que cada vez é menor porque como que o pensamos e dicimos, jova, por que ten que ser isto así? Pero a veces sí que hai, non tan exagerada como antes, pero sí, eu creo que ainda sí. Ara ja veig jo que els matrimonis, els meus fills i els meus nets ja ho fan d'una altra manera. Jo veig que ajuden les dones i els nets encara ajuden més. El meu net és guisador i fa més que ella en cuina. I ha canviat molt. Por exemplo, o meu abuelo antes era unha persona que traballaba no campo e que na casa, polo que teño entendido, porque tampouco estou segura, pero polo que teño entendido, como que non era o que se encargaba, pois imagínate, de
pois de limpiar as ventanas ou de facer as camas. Non era como o encargado. Facía moitas cousas, pero, por exemplo, eso non se lle asignaba. Pero que sí que vexo é que nos últimos anos é unha coisa que me chama muchísima atención, pero cando hai que cociñar, el nunca cociñou. É que jamás. E cando hai que cociñar, ponse el a cociñar. É como non sei, como un cambio que vexo nel e que como jova, pois, o mellor el tamén o reflexionou e foi como, pois, o mellor, por que eu non facía isto? Tamén, en canto aos traballos de campo e todo eso, hai muchísimas máis facilidades. Estan les màquines que pleguen les olives i l'electricida que maten les herbes. Antes tot, hasta les dones anàvem a manxencar i anàvem a ajudar els homes. Jo anava, per exemple, mon pare, ell en la ca feia el rec i jo posava els cacauetes o posava els trossos de queredilla i ara pues, estan els tractors, estan tot, que la feina del camp ha canviat molt. Eu creo, bueno, desde o meu punto de vista, que desde as institucións como que sí que parece haber axudas para fomentar a vida no campo, para favorecela ou algo relacionado con eso, pero que realmente despois non chega aquí mismo. Sí que hi havia suspensions, hi havia el sindicat arrosser i la hermandat, que ara també està la hermandat, que també donen coses. Ara estan dient a la radiet que la taronja no sé què, no sé quant, que vagin per la mosca, que a la hermandat que passen, que donen el subministre per la mosca. Com està a la costa i tots se'n van a treballar als bars i tenen feina, doncs abandonen la terra. Perquè hi havia fills que no volen anar a la terra i els pares ho han abandonat. Tamén eu creo que para poder favorecer o desenvolvemento no rural podría ser ter unha boa educación. Se hai unha escuela donde se xuntan persoas de diferentes pueblos, pois esa escuela que este como moi apoiada tanto polo Concello como por diferentes institucións, para que teñan un ensino de calidad. Desde as escuelas eu creo que tamén se debería de promocionar un pouco os traballos no campo. E xa que vou ser profesora, pois sí que me gustaría promocionar iso, enseñar aos alumnos que hai traballos aquí, que poden ser apicultores, que poden ser ganaderos, carpinteiros, que poden ser un montón de cousas vivindo aquí. E que ante o despoblamiento que está vendo, aínda mostralo con máis interese, con máis entusiasmo e decir que se está moi ben. A nivel individual, eu creo que son un pouco pesada, porque é como que sempre estou, non sei, que sempre ando compartindo todo o que facemos en Láncara para que a xente veña, se enraíce con isto e sexa un lugar onde tamén queira volver a xente, porque a verdade é que se o disfrutaran solo o mínimo do que disfruto eu sería, é que sería increíble. Soc Carmen Son Lucía i soc una dona del rural.